Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de mércores na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se o desexan en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Antes de comenzar o informativo de hoxe, imos a falarles do aviso de corte no suministro de agua, xa que se están facendo melloras na rede de distribución de agua. Que sepan os veciños de Ribasoutas que mañán, dende as 9 da mañán ata 1 da tarde, mañán xoves, de 9 da mañán a 1 da tarde, vai haber cortes no suministro de agua en Ribasoutas. Teñan, polo tanto, precaución, especialmente cos electrodomésticos que precisen de agua. Isto é, segundo din dende o Concello e da empresa Espina e Delfín, na mellora de rede de distribución de agua. O corte previsto é para mañán, xoves de 9 da mañán a 1 da tarde en Ribasoutas. Cambiamos de tema, falaremosles da viaxe ás luces en Vigo, falaremos tamén das subvencións para entidades deportivas e culturais, falaremos da festa do motor e da segunda foliada de queixas. Lembramos que se pode renovar o DNI en Cerceda, do ciclo Mestre Mateo, aínda queda este venres unha película, da gripe aviaria e as medidas que hai que tomar, da oficina de rexistro clave e do termalismo do Inserso. En canto tempo, mañán seguiremos con aínda tempo revolto, con nubes e precipitacións. Como decíamos, ademais dese corte de suministro de agua mañán en Ribasoutas, pola mañán, dende as 9 ata 1, falaremos da viaxe ás luces de Vigo, porque o Concello de Cerceda organiza unha excursión a Vigo o luns 22 de decembro. Está a saída prevista para as 10:30 da mañán, pero van a facer unha visita á bodega Paco e Lola en Vigo e despois un xantar pola tarde, visita guiada, visita todos xuntos de ruta por as luces de Nadal de Vigo. Regresaranse sobre as 8:30 da tarde. O precio é de 22 euros por persoa, 22 euros por persoa. As inscripcións para esta viaxe ás luces de Vigo, pois hai que facelas este xoves, mañán xoves, día 13, dende as 9 da mañán, presencialmente na terceira planta do Concello, ou por internet, na páxina web municipal www.cerceda.org. Se trata da viaxe a Vigo a ver as luces de Nadal e a unha bodega o 22 de decembro, que luns, precio 22 euros, e o luns, mellor dito, o xoves que ven, é dicir, mañán, abre o plazo para inscribirse. Falamos tamén das subvencións para entidades deportivas, entidades culturais, deportistas e AMPAs do Concello para este ano 2025. Decir que mañán, xoves, día 13, é o último día para solicitalas. Poden solicitalas pola sede electrónica ou polo rexistro. As bases atoparanas na páxina web do Concello. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68 ou o teléfono 981 68 50 01 do Concello. Unhas subvencións para entidades culturais e deportivas deste ano 2025 que crecen con respecto a outros anos e suman 154.350 euros. Esta fin de semana temos dúas citas festivas. A primeira delas, por orden cronolóxico, é a segunda foliada de queixas, que xa será pasado mañán, venres, día 14 de novembro, no campo da Festa da Abelleira, en Queixas, organizado pola Comisión de Festas, e a segunda foliada de queixas será a partir das 7 da tarde deste venres, onde haberá castañas e pinchos de balde para todos, con viño quente e música tradicional. Van a estar por parte de fora do Concello, van a vir os larpeiros de Altamira e Sarillo de Aiazo, mentras que de o noso Concello estarán Folque Ruada da Silva, os Irmáns de Meirama, as pandereteiras de Encrobas, as pandereteiras de Xesteda e San Martiño de Rodís. A partir das 10 da noite haberá foliada libre. Hai carpa para disfrutar de todos estes actos, que, lembren, estará ubicada no recinto do campo da Festa da Abelleira en
queixas. Este venres, día 14, segunda foliada de queixas. E o sábado que ven tamén hai máis actos festivos. A Festa do Motor, terceira edición. O sábado que ven, día 15 de novembro, terá lugar a terceira Festa do Motor de Cerceda. Vai a comenzar xa ás 10 da mañán coa exposición de coches de compraventa, coches clásicos ou de competición. A 1 da tarde será a sesión vermú co dúo Primeira Fila para dar paso a un gran xantar popular ás 2:30 da tarde coa pulpeira Luis Guerra. Segundo din os organizadores, a fartar. Haberá empanada, pulpo e churrasco, bebida, postre, café e chupitos. O precio por persoa é de 40 euros e para os máis xóvenes de 6 a 12 anos 18 euros e os máis pequeniños sería gratis. Teñen ata a xornada de mañán xoves como último día para poder retirar os tickets. Poden facelo no Bar JB, en R5 Store ou con os organizadores Rubén ou Gema. Pola tarde, ás 5:30, hai concursos con premios para os coches máis antigos, para o máis baixo, para o máis ruidoso ou para o de máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá unha carpa climatizada para poder disfrutar de todos estes actos. Cambiamos totalmente de tema para falarlles da renovación do DNI. Se vostede está pendente de renovar o DNI ou o pasaporte, que sepa que o mércores 3 de decembro, se pode renovar o DNI e o pasaporte en Cerceda. Se queren pedir cita, teñen que collela previamente na Policía Municipal de Cerceda, na planta baixa do Concello. Aí daranlle a hora, a cita e a hora para ese día. Mércores 3 de decembro se pode renovar o DNI en Cerceda. Este venres que ven remata o ciclo Mestre Mateo en Cerceda, que a proxección da última película, en este caso de un documental chamado Salvaxe, Salvaxe. Este venres, día 14, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, o documental Salvaxe, Salvaxe, con entrada gratuita, o ciclo Mestre Mateo, que está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual, no que se proxectaron durante 3 semanas 8 longometraxes finalistas nos premios do audiovisual galego, Premios Mestre Mateo. Falamos da gripe aviaria porque xa seguro que os coitaron en todos os medios de comunicación, máis de 27.000 galiñeiros domésticos de Galicia deberán manter as súas aves baixo teito a partir deste pasado luns, día 10 de novembro, como parte do novo paquete de medidas preventivas contra a gripe aviaria de alta patoxenidade, H5N5. A medida afecta a 40 concellos galegos, entre os que está Cerceda. Preto de nós tamén está os concellos de Ordes e de Tordolla. O Concello de Cerceda, pola súa parte, informa da comunicación recibida da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia sobre a adopción de medidas preventivas frente ao aumento do risco da influencia aviaria de alta patoxenidade. O Concello de Cerceda está incluído na zona de especial risco xunto cos concellos de Ordes e de Tordolla debido ao incremento do risco pola presencia do virus da influencia aviaria en aves silvestres e de curral en Europa, pero tamén xa en España. As principais medidas establecidas pola Consellería son as seguintes. Se proíbe a cría de aves de curral ao aire libre, salvo que se instalen sistemas que impidan o contacto con aves silvestres. Non se permite o uso de aves como reclamo en actividades cinexéticas, non se poderá empregar auga procedente de depósitos aos que teñan acceso a aves silvestre e quedan prohibidas a presencia de aves de curral ou ornamentae en feiras, exposicións, etc. Estas medidas son de aplicación obrigatoria en todo tipo de explotacións agrícolas, industriais, artesanais ou familiares de autoconsumo. O virus H5N5 responsable desta alerta presenta unha alta mortalidade entre as aves, aínda que o seu potencial de transmisión ás persoas é moi baixo. Máis temas, falamos da oficina de rexistro clave porque o Concello de Cerceda, como vimos insistindo nos últimos informativos,
dispón de unha oficina de rexistro clave para que calquera veciño poda obter a certificación clave para poder relacionarse cas diferentes administracións de xeito telemático. Para elo, un empregado público no Concello verificará a identidade mediante a presentación do DNI e de un número de teléfono móvil onde lle chegará a mensaxe de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as diferentes administracións e poden acadalo en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares. Falamos do termalismo social do Inserso porque en este caso abriu o prazo para poder anotarse o programa de termalismo social do Inserso e poden facelo xa os que queiran ir na primeira das quendas, que vai de febreiro a agosto do ano que ven. Teñen que presentar as solicitudes antes do 4 de decembro. E se queren ir na segunda quenda, de setembro a decembro do ano que ven, teñen aínda de prazo ata 15 de maio para solicitalas. Poden facelo no Departamento de Servicios Sociais ou no teléfono 981 68 60 68 pedindo unha cita. Os turnos, as quendas, teñen unha duración de 10 días en réximen de pensión completa e que, en este caso, os precios oscilan entre os 300 euros e os 450, dependendo dos balnearios e os lugares elexidos. Xa en canto tempo, Galicia continuamos ca influencia das baixas presións centradas no Atlántico, o oeste da comunidade en concreto. Deste xeito, mañán volverá o ceo estar parcialmente cuberto con chuvias localmente fortes, sobre todo canto máis ao sur de Galicia e ao oeste do territorio. As precipitacións serán máis ocasionais canto máis ao norte e as temperaturas non terán cambios significativos e o vento soprará forte do sur-suroeste no litoral e nas zonas altas, virando a suroeste ao final do día. Pois co tempo rematamos o informativo. Lembren que hai un corte de suministro de agua en Ribasoutas mañán, de 9 da mañán a 1 para mellorar a rede de distribución de agua. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.